queremos falar de xogo responsable, porque é verdade que o xogo xa sabedes que pode crear unha adicción e chamounos moito a atención este titular en Galicia. O 24% dos mozos galegos de entre 14 e 18 anos aposta diñeiro en xogos do azar. Estamos falando dunha cifra moi alta, falamos de prácticamente 30.000 adolescentes e que o 24% supera a media estatal. Estamos falando de que a adicción pode converterse nun auténtico problema e hoxe imos a coñecer unha historia de primeira man dun galego que é Santi Camaño, que é veciño de Noia. El comezou a xogar o póker aos 14 anos, o póker en físico, pero despois pasou a xogar o póker en línea e tamén acabou apostando a apostas deportivas. Estamos falando que Santi tiña unha auténtica adicción, que aínda era menor de idade e que nos conta que chegou a perder 13.000 euros en tan só 2 horas. Claro que o ser menor de idade tamén empregaba os datos da súa nai para falsificar eses datos e que así lle deixasen xogar. Bueno, esta historia remata con final feliz porque é verdade que Santi nos conta que leva 4 anos completamente rehabilitado. Necesitou axuda profesional, por suposto, pero antes el non recoñecía esa adicción. Agora sí, e di que cando a tiña e cando era un adicto ao xogo, dende logo escondíallo a amigos e familiares. Santiago, desde ben noviño soubeches ben o que era meterse nos xogos e meterse no tema precisamente de apostar cartos e meterse nunha espiral un pouco complexa, non? Sí, xa con 14 anos empecé cos amigos e desde ese día estiven 8 anos sin parar vivindo nunha mentira prácticamente, porque ao final é o que te convirtes nun mentireiro. Cal puido ser a cantidade máis elevada que chegaches a apostar e a perder? Foron 13.000 euros, que foi nun mesmo día, sí que é verdad que os gañara, pero perdín 13.000 euros e sempre digo que se foran 100.000, tal como estaba de enganchado nese momento, que perdería os 100.000 euros tamén. Xa sea un amigo, xa sea os teus pais, eu inventaba incluso apuntes do colexio, libros que non compraba, e acórdome de facer cousas despois de recaer, conseguir que meu colega me dera 50 euros para comprarlle un regalo a miña moza, eu iba a comprar o regalo, que mandaba a foto do regalo, devolvía o regalo, collía os cartos e iba a gastalos. Túa vida basas en pensar en cando apostar, en como apostar, en como encubrir todo o gasto que estás facendo sin que se enteren a tua familia e os teus amigos, claro. Con 22 anos é cando empezas tú a darte conta de isto é un problema, non? Foi con 22 anos e ao final, despois de recibir a alta, tiven como 3 ou 4 recaídas casi seguidas, era como, isto non pode ser, non sou capaz, e foi cando aí fui falar co psicólogo, o psicólogo dime, agora sí queres salir, porque agora sí que é verdad que tiñas como un interés máis pola familia que por ti. Un 24% dos menores entre 14 e 18 anos, é dicir, un de cada 4 rapaces está xogando, apostando cartos no xogo. Alarma, e aparte que eu no que vivo no meu día a día, cando vou a centros educativos tal, incluso tengo que decir que me parece unha cifra baixa. O ludópata de antes era o típico señor que estaba no bar ali na tragaperras e agora é un rapaz de 20 anos na súa habitación apostando online, apostas deportivas a todo tipo de deportes. E podes apostar, como digo eu, podes apostar dormindo, porque te deixes apostas feitas mentre estás xogando mentre durmes e cando despertas, é dicir, podes xogar as 24 horas. Online eu xogaba cos datos de miña nai. E sí que é verdad que en casinos e bingos sí que se leva moi a rajatabla porque piden a todo mundo que entra, pero en salóns de xogos que están máis cerca dos institutos eu viví na primeira persoa que non se pide documentación nin identificación. Precisamente haberá máis dunha persoa que estea vendo esta entrevista e diga a cara deste rapaz sóname, é completamente normal porque tú en redes tes unha comunidade grandes, Champimuros tamén é o teu outro nome, digamos, o teu nome máis de redes. Eu chego a 5 millóns de contas ao mes, que é unha auténtica barbaridade. Hola, soy Champimuros e soy ludópata. Que eu nunca me imaginei, aproveito que teño voz para contar a miña historia. O que digo é que pedir axuda é de valientes, que non é de cobardes, esa frase que digo sempre, é que tentarse no seu círculo cercano, pedir axuda e sobre todo axuda profesional, que ao final para salir desto fai falta axuda profesional. Segundo as estatísticas, un de cada 4 adolescentes galegos aposta en xogos de azar, un dato que preocupa e que, ademais, cada ano vai en aumento. Antonio Toba, como psicólogo experto en adiccións, para ti este dato que supón é realista realmente? Yo creo que está un poquito por debajo de lo que vemos, más como para que sea el 25%, que hay algo más. El contacto es desde el momento que tienen un móvil. Basta que un amigo de un amigo de un amigo empiece a jugar un día y digas que gané 50 euros haciendo no sé qué, llamamos todos a ver cómo ganó los 50 euros y lo tenemos.
Ojalá lo puedan quitar a todas las criaturas que no están dentro de la edad correspondiente. Los vicios vienen por tener esa libertad. El tema de las apuestas es algo que sí que hay que tomar mucha conciencia, tanto la ciudadanía como los centros escolares, las familias. Creo que esto es una cosa de adultos, entonces no pueden entrar en esa dinámica. Incluso puede llegar a ser un vicio, ¿no? A tener unas repercusiones va a acabar peor todavía. Ti, por exemplo, na túa consulta, tes casos destes? Sí, de 14 años no, es decir, porque es que además es una edad en la que, igual que un adulto afronta una serie de problemas y los admite y quiere resolverlos, estamos hablando de una población en la que la percepción de riesgo es mínima. Pero sí, hablando de 17, 18 años ya empieza a haber esa percepción de, mira, estoy en casa, me han pillado que robé dinero, que ha pasado esto, entonces ya son situaciones como que detonan que sí que exija una atención. Pues es una auténtica lástima. Igual la palabra es lástima. Lástima y aleccionar a quien haya que aleccionar para que se frene todo esto. Sobre todo yo lo que insisto muchísimo es en la educación. O sea, podemos poner los límites que queramos, podemos poner los controles que queramos, como no hay una educación sobre el problema, al final va a ocurrir. Teléfono móvil tes, ¿no? ¿Cómo usas? Pues lo uso para redes sociales, pues comunicarme, WhatsApp y todo eso. ¿Alguna vez se te pasó por la cabeza apostar? No, la verdad que no. Pues a mí me parece muy bien porque es una chica muy responsable, por lo tanto, ningún control parental con el teléfono móvil. Tampoco tuvo acceso al teléfono móvil a una edad muy temprana. Creo que eso es lo más importante de todo. A ver cómo puede ser para que nos unamos, abuelos, los padres, de forma que beneficiemos a lo que estamos criando. Los valores que les transmitimos los tendrán mañana si se los damos.